As ervas da avoa. Unha historia maravillosa de tantas pendentes de escribir. Empezar tencendo un sono calquera nun día de verán. A miña avoa tiña un nome da flor máis fermosa que podes atopar. A súa casa ten un lindo balcón de pedra onde puña uns bancos baixos para escarabullar os chícharos e o millo, para tecer o liño, para rezar o rosario e tamén para descansar. A súa casa cheiraba a lavanda, magarza e menta. Se cadra por iso, gusto tanto da cor violeta. Lembra cando saíamos ao cabazal e polo camiño parábamos a coller amorodos para facer o papavello e merendalos. Ás veces, ortigábame. Entón, a avoa xuntaba tantiña menta e rozábame a pel coas súas follas aromáticas, sentindo de súpeto un gran alivio. Miña avoa sabía moito de plantas. Para min era unha fada menciñeira. Pouco gastaba en farmacias. Ela sabía o que tiña que tomar e a cantidade exacta dependendo do mal que tivera. E era tan xenerosa que adoitaba dar as receitas a quen as quixera. A avoa facía ás veces cousas insólitas. Tiña unhas teorías que levaba á práctica, se cadra pouco ortodoxas. Facía infusións de ortiga que logo engadía aos baños que se daba todas as noites co pretexto de que se a ortiga provocaba a urticaria, tamén a eliminaba. Ela combatía o lume co lume, pero en realidade creo que aquel baño ou cataplasma no seu defecto nos meses duros de invernía o que facía era favorecer o seu lumbago. Creo que ata coñecía perfectamente o poder da ortiga sobre os radicais libres nas membranas celurais. E sospeito que a miña avoa era tamén algo coqueta e gustaba de sentirse ben consigo mesma. Cantas veces deixou caer aquilo de «Tiven moitos pretendientes» ou «Ti que pensas? Mira, fulaniño de tal, foi un». Nunca fun quen de lebrar os nomes dos admiradores que tivo e, por suposto, rexeitou sempre. O motivo? Descoñezo. Non sei se por respecto ao avó ou sinxelamente porque era unha muller de gran valía, moderna, que non precisaba de ninguén. Sei que se algún día teño que escoller entre miles de cousas fermosas, gardarei os petos da aba da miña avoa, porque neles gardaba de todo. E era case tan máxico como o de Doraemon.